O campo da Queixeira acollía este fin de semana a 39 edición da Festa do Pemento de Arnoia. Desde a tarde do venres ata onte cociñáronse máis de 3.000 kilos de pementos. A ola de calor non restou afluencia a esta cita gastronómica e iso que aquí comprobar o termómetro daba medo. Mérito incrible o de quen estaba ao fronte dos fogóns. As opcións múltiples, fritos, en croquetas, recheos e ata enxelado.